María. Super ben. Como estás? Moi ben. Encántame cando pasa como pasa hoxe, que non sabes absolutamente nada do que vai suceder. Non, ademais, chamoume a atención a mesa. Sí, Que é unha diferente. mesa para 5 comensais. Ah, Queres que chos chame? Están aquí ao lado, Son 5 Vale. personas que van comer. moi Eu ben. vou ir explicando- Comer é o máis importante da vida, O segundo... Sí, No, bueno. no, o primeiro. Mira esta señora Sin que ten comer aquí... ben, logo non hai Oiche, nada. tú que falas moito da dieta, da comida... Sí. Bueno, de dieta non falas de comer ben. Sí. Hai unha señora que ten 104 anos. 104? 104 anos, esa señora. Noraboa. Sí, señora. 104 non, que estaba atenta. Bueno, 100. Pero bueno, igualmente Y fenomenal. toma Hola. un chupito de crema de whisky Moi ben. cada 8 horas. Bravo. Cada 8 horas. No. Cada 8 horas. Carai. A miña avó... O domingo, solo o domingo, no. O chupito o domingo, na máis. O domingo. É mala partida, o domingo... A partida, moi ben. Para ter a mente Un espabilada. chupito, A miña aboa desayunaba aguardiente de hierbas todas as mañás, así un Blanca. chupito Da blanca. de hierbas. De herbas, da amarelas, non? Sí, e Pero todos morreu os días. con 96 anos, tiña Non un digas eso, pelo... que serán a xente bótase a beber. No, de verdade, é que, a ver, as Con cousas... canto morreu? 96. Tiña todos os dentes unha melena impresionante. Así que, E xa estaba ben, sabedes... o sea, morreu estaba... Sí. E desayunaba aguardiente. Un pouquiño, Home, non iba a beber non iba a beber unha botella. Non, así un pouquiño. E logo comía berzas e as cousas da terra. Todas que teñen 100 anos ou 100 e pico ou 100, iba a decir 190, sempre son mulleres, Se te das As conta? mulleres, sí, teñen máis longevidade. Sí, Tamén, gracias ás mulleres, estades todos vos aquí. Claro. A ver. Claro. Bravo polas mulleres, é que senón... É verdad. Vos sodes Eu non estou importantes. aquí por eso, eu estou aquí porque me meteu unha persona, meteu-me a traballar aquí, entón xa quedei aquí. Que ben. Xa quedei aquí. Preguntábanlle Tipo sempre a Víctor Fábregas, Tucho, Sí. cando estábamos nos tonechos, dicía que lle preguntaban moito a súa mai, que non meteu? Ai, no! Sí. Bueno, había aquelo de que te Bueno, metían, ás non sei. veces dice iso, Cinco persoas, que baixen ver. as 5 persoas. ¿Quiénes son? Hola, igualmente. Veciñas. Da librería, Dani. Moi ben. Sí. O que pasa? Moi ben. Conocedes? Da librería Zamora. É que eu nacín cerquiña desa rúa, Perdón, de... non? Da librería. Na En calle Vigo. Zamora. Da librería Zamora. Claro, de toda a Zamora, vida. na librería Dani. Dani. Dani, entón que dices? Dani da rúa Zamora. Era É que miña estou clienta. nerviosa. Que tal todo? Moi ben, eso é Moi ben. Pero que vas a poñer a falar aquí? Non sei, é que non sei o que tengo que facer. Pero quedado un día para tomar un café. Moi ben. Bueno, son 5 personas Sí, xa veis, son 5 persoas persoas. que están aquí Sois sentadas. moi ben. e entonces Que bonito. dixémosles, pedide algo de comer o que queirades. Eles pediron o que lles apeteceu, o que lles deu a gana. Home, como non? Normal. Non van pedir o que non queren. Ao grande. Tamén dice moita xente que para comer ben tens que ter un día que podas comer o que queiras, ou un momento. Non podes Pa estar comer sempre ben, no. toda a vida comendo Eso- brócoli. Sí, Roberto, sí. Toda a vida comendo brócoli e podes comer outras cousas tamén. Pero un día, hasta Rafa Nadal tomaba un xeado, un día. Claro, pero ti podes ter unha vida, unha dieta, que unha dieta non me gusta esa palabra, Roberto, Sí, pero unha realmente a dieta é o maneira que de comer. comemos Vale, venga. nas 24 horas. Vale. E un día a semana podes saltar, claro. Vamos, eles pediron cada un, pediron unha cousa, eu vou che dando a ti. Que facer? Vamos a comer. A comer. Teño que... A cenar. Perdón. Pero podesme atender. Sí, perdoa. Eles foron pedindo de comer e entón eu vou che dar e tú vas servindo a quen tú consideres que pideu, vale? O que che di a ti a cabeza. O primeiro que temos é caldeirada de raya. Toma. Pero, Roberto, vamos a ver, así de primeira. Prejuicio puro de oliva. Pero... Bueno, a ver, o chaval caldeirada de raya igual non pideu. Non, a ver, é difícil. Quero dicir, Non te porque- podo facer preguntas. Pero cos platos tamén a veces se asocian a unha idade, ou non?
Sí, Meu claro. pai nunca lle vi na vida a meu pai pedir milanesa con patacas fritidas. No. No, porque Fixo era un ben. plato... Quer dizer, na miña casa xa tiña eu unha edad Que isto é moi difícil, cando chegaron os macarrós. Carai. Cando nacín eu non había macarrós. Ah, ¿no? Ah, como tú eres de da ciudad, ali non había macarrós. Claro. Non Entón, había macarrós. ¿Qué había? Sémola. Había... Espaguetis. Había giso. Giso, qué rico. Así saiches de guapo. E Quen con- pideu mira, dos como é moi cinco, tímido. quen pideu eu a caldeirada de pero raya? Me gustaría ver o resto. No. Despois deixo cambiar. Ah, Claro, bueno, despois deixo bueno, cambiar. aquí. Este señor. Sí. Bueno, es que es muy grande, ¿eh? No, él non sabía se era grande ou pequena. Como te chamas? José Enrique. José José Enrique. Enrique. Muy bien. Emocionouse ao dicir o seu nome. Isto tamén é bonito. Ver unha persona Enrique. que se emociona. Eso é precioso. Eso é precioso. Pero, É que foi... Por que idade xa ela, qué che? muy difícil. Cago na má. Se teño que dar cheo. A ver, vamos a dejar a Roberto. A ver, por favor, un segundo. ¿Dónde está la cámara? A ver, esto es muy difícil porque yo no... Sopa de peixe. Pero Roberto, déjame... Ay, sopa de peixe. Que tampouco Sopa de haberá peixe. naide de menos de 20 anos que pida sopa de peixe. ¿Y qué más? No, pero que máis xa se che vou Ay, deixar cambiar Roberto, que é despois. moi difícil. Sen facer ningunha pregunta. Sopa de pescado. Aquí. Non sei. Por favor, veciña. Bueno, espera aí. Veciña, Espera aí. máis eu, A ver, amigas a para ver. sempre. Milanesa con non se patacas sabe. fritidas. A ver, ¿qué pasa? No, ¿Qué no, no, pasa? no, no. O sea, No. ¿queréis? No. Ay, es que es muy difícil porque... Qué difícil. Creo que vou cambiar. ¿Qué Pero pasa? tú primeiro colocas e A despois, ver, se fallas algún, douche a oportunidade de cambiar. Eu sempre probar, mira, nesta é un bo pinta, Bueno, aquí por... non sei, pero non estou segura, Es que despístame... Como te chamas? Vanessa. Vanessa, e ti? Willy. Willy e Vanessa estou despistada. A Willy le voy a poner... ¿Cómo puedo cambiar? Willy, puedo cambiar. ¿Cómo? Roberto, Teño que decir o nombre dos platos antes de que os Ay, poñas. perdona, Roberto, por favor. Ay, qué calor. Churrasco de cocho. Churrasco de cocho, pa' mesa 8. Churrasco de cocho, pa' mesa 8. A ver. Gracias. A ver, Roberto. Es que es difícil. A ver, Déixame repasar. Por aquí puñeche a caldeirada de raya, como era? Enrique. Enrique. Puñeche a ensalada de canónigos con queixo, ten moi boa pinta para para Willy. Por aquí a sopa de pescado, ¿no? Qué difícil. Sopa de pescado. Para ti, patacas fritidas con milanesa. Sí. E aquí para esta rapaza, churrasco de cocho con patacas Vale, agora podo facer... Ahora, non te, que estás te precipitando muchísimo. Estou sudando. Ahora vouche dicir cantos tes ben. Vale? Vale. É que, sin facer ningunha pregunta, veña, vale, cantos teño ben? Se Tes teño algún... ben 0. 2. 2. Quen? Home, Ah, no. hai 3 que están mal. Gracias. Bueno, pero sabes que tes 2 ben. No, pero, por favor. Ahora cambia. No, coña, non che van a dicir nada. Hai 2 que están ben e hai 3 que están mal. 3 que están mal. A ver. ¡Uy! Por favor, Willy. Deuche pistas ou que? Es que Willy hizo y ya me hizo dudar. No, non lle des pista, non lle A des ver. pista. Esto aquí. A ver, así no se pode, por favor, O sea, por favor. A ver. Un momento, que no me da tiempo. Ter 2 ben. Teño dúas B. É que Willy pode ser. Es que Willy pode ser todas. Todos poden ser todas. Pero no por nada. Con no, el hambre Willy, que tengo, No por con el hambre que tengo, puedo ser todas juntas. Todos poden Porque ser. podría pedir a ensalada
a sopa de pescado, esa... Patricia, que todos poden ser todos, máis ou menos. Non creo que o chaval pidira unha sopa de pescado, pero bueno. Gusta. Sí, pero É xa unha verás. pista de verdade, é unha pista certera. Move tres e pois eu... Move tres. Move tres e eu... Veña, pois está aquí. Bueno. E a sopa, Sí, pero eso es un pouco... e a sopa para a A rapaza, sopa para... e os canónigos para a tua amiga. Ten boa pinta. Proba, a ver aí. Bien, e agora? Ostras, tiñas dous ben, agora tes solo un ben. Espera. Tú, trae. Espera, cantos teño ben? Cantos teño ben? Entrou a mirar eso. Madre mía, ahora... Tiñas dous ben e agora tes unha máis. Tío, ti. Buah, me estoy... Vamos, señor, vamos a ver, tú vas a ter, sobre todo na edad, que é de que va isto. Este rapaz, pudo pedir caldeirada en Sí, posiblemente que sí. Este rapaz, pola edad que ten, pudo pedir churrasco. Sí. Ou sí, ou aquel tamén. A miña veciña... A señora pudo pedir unha sopa de pescado, non, porque... No. Cuidado, que tiñas dous fallos, dous acertos e ahora tes un. Igual a Claro. señora ten a sopa. Igual a señora... Eu creo que a señora estaba ben ver. ca sopa. Eu estou xogando tampouco, Pero- sei, No, pero ahora que cambiache? Cuidado. Non, pero teñen que estar No, mal. cuidado. Ahora cantos ten? Agora, Ahora tes dous ben. dous ben. A ver se non vai estar ben Vale. a caldeirada. A ver, por favor, Se equivoca. E ten dous ou tres? Como? Todos ben? Ahora estamos cinco. ¡Un aplauso! ¡Un aplauso, Begoña! Cambiaste todo o minuto, Pero porque é que dudaba moitísimo. Non quería facelo todo evidente. Pero ves como é Claro. por idades, porque tú estades os da comida, a que os cativos teñen que comer verdura, deixo xa comerán cando señan vellos, deixo os que coman un pouco de pataca fritida que non lle fai mal. Non lle fai Eu mal. cando era pequeno non me gustaban os tomates, Por qué? e agora gústame. Bueno, Non me gustaban os tomates porque había pataca fritidas e Claro, ovos, a porque vida quería... cambia, os gustos cambian, eso Claro. está ben, pero o É máis verdade ou non é importante verdade? da vida... Tú pediche sopa de son as pescado, verduras. cando eras Claro. pequena non querías. No, Ah. ¿cómo que no? Bueno, claro, pero que aquí... A ver, Roberto, mira. Churrasco, sí. Pedro, Churrasco, perfecto. este De sempre. baile fenomenal. Este tamén. Sí, milanesa, está riquísima. Mi amigo, E o peixe tamén. o peixe. Sí, xa lle bicha raya, xa lle bicha. Pero Willy podería este... E ela non? Incluso pescado. E ela non podía comer tamén o milanesa? Non, porque non ten unha pel das mans moi ben, está delgada. Ai, ten a piel ben porque non come milanesa. Ai, ai, ai. Ai, sí. É verdade. Oye, unha cousa. Ela está moi guapa, Unha pero cousa. ten boa xenética, podería tomar Ahora que estás aquí, dime. está todo o mundo falando deso de que hai que comer o pan conxelado. Escoitaron eso? Que hai que conxelar o pan, o sea, compralo fresco, conxelalo antes de e que comerlo. dis que é mellor para o corpo. Explícame eso, por favor. Si estás de acuerdo, claro. No, está bien. A ver, o mellor é o pan... a ver, vamos a ver. O pan conxelado o que fai é que o almidón do pan, cando o conxelas, cambia a súa estructura molecular. Entón, cando ti comes ese pan, parte dese almidón non o absorbemos, que se non estivera conxelado, o absorberíamos. Entón, que faría? Pois subir un pouco máis o azúcar en sangre, terías a tripa máis hinchada. Non é que engorde menos, porque se comes moito pan conxelado con almidón resistente, ao final engordas igual. O que pasa é que o almidón resistente compórtase como unha fibra. O sea, Entón, dalle de comer as nosas bacterias. tú recibes menos azúcar se o conxelas. Efectivamente. Entón, é unha maneira de que se che gusta moito o pan, pois poidas comer un pouquiño Pero é que eu máis. vexo que non ten sentido ningún, que hai uns panadeiros maravillosos que están facendo un pan precioso Claro, toda a é que noite eso- traballando para que cho leven fresco Efectivamente. á casiña É que e eu- tú collelo fresco, mételo no conxelador e sácalo ao día seguinte. Claro, eu non son partidaria de conxelar nada, en principio, porque o mellor é comer a comida fresca, No, cousas que no. sabes? Eso é o mellor, porque ten máis vitalidade, Roberto, a comida fresca.
sabes? O que pasa é que é verdade que se ti tes problemas de azúcar, gustache moito o pan, bueno, pois é unha axuda, e logo teríamos que comer como 25 gramos de fibra todos os días, e non chegamos a nada. Entón, esta maneira é unha maneira fácil, moi doada, de comer fibra con un alimento que che gusta moito, Entón, que sí é ou o pan. non? Depende. Aí está. Aplauso para Patricia Pérez. Depende.